Bueno, bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias. Primeiro, acollemos hoxe unha xornada máis ou unha sesión máis destas xornadas que estamos a desenvolver dentro da Delegación do Goberno para conmemorar estes 50 anos de liberdade. E a verdade é que facémolo con alguén que, Paula Carballeira, de todos conocido, en todo caso, teño que primeiro agradecerlle o estar hoxe aquí. Preguntaban ya ás portas que é o que quería transmitir. E a verdade é que me quedei sorprendido e quedeime, a verdade, que gratamente sorprendido porque o que trata de transmitir ela, tanto na obra da que vamos a falar e que nos vai a explicar un pouco, pois é dicir, cal foi a voluntade, o motivo ou a necesidade que se puxo diante cando escribiu esta obra, esta peza de teatro, que, por certo, teño que reconocer, e así eu reconocía arriba, que foi un gran descubrimento para min, porque cando empezo a lelo, pois me identifico todo o meu entorno, toda a miña infancia, toda a miña nenez, e, polo tanto, creo que representa como ninguna outra obra, pois, todo isto que vivimos xustamente nos anos 60, 70, 80, e ata decíamos ou éramos capaces de convencernos que ata hoxe seguimos arrastrando moito deses perxuicios. Perxuicios, ademais, é dicir, falta de liberdade. Fundamentalmente o que a obra trata de determinar é unha falta de igualdade crónica que viviu a sociedade española, unha igualdade que ainda non fomos capaces de acadar na súa plenitude, igualdade por razón de xénero, polo tanto, é dicir, os homens e as mulleres non eran iguais, non somos iguais, e, polo tanto, é fundamental, primeiro, seguir loitando dende esa vertente feminista que representa o Goberno de España e, polo tanto, a Delegación do Goberno hoxe quere poñer enriba da mesa todas esas, entre comillas, necesidades que temos para acadar esa igualdade, polo tanto, dicir, partindo dunha situación de desigualdade real, cada vez menos, pero aínda o suficientemente importante como para non rematar ca loita. E, en segundo lugar, pois, creo que para saber onde vamos é fundamental saber onde vimos. Eu dicía ela, eu creo que esa especie de reflexión que temos que facer do que estaba pasando, do que pasaba a aquelas mulleres que tiñan ansia de saber, ansia de transmitir, pois eu creo que era fundamental. Dicía allá arriba que as alumnas, para min foi esa obra que ese gran descubrimento, teño que recoñecer a miña ignorancia, ainda que son de letras, son de outras letras, vale? Por lo tanto, teño que recoñecer que María Barbeito, pois para min foi algo fundamental coñecelo. E de feito, decía yo arriba, non o recoñecía, pero ese conversa entre Elvira e Rosa, en ese libro, pois, de algún xeito serveu para introducir pois a entrega dos premios dos recoñecimentos Meninas Galicia o ano pasado, que a verdade é que foi onde de algún xeito pois tratamos de poñer en evidencia que esa necesidade de loitar pola igualdade é unha necesidade fundamental. Por lo tanto, cala o delegado do Goberno que non ten moito que aportar, quen ten que aportar Paula. Moitísimas gracias, Paula, por estar con nós, por compartir este tempo, e moitísimas gracias por facer pezas como esta, en donde pois creo que dun xeito sensible, dun xeito sutil, pero dun xeito moi realista, representa o que non é máis ni menos que era a situación das mulleres fai moi pouco tempo, sigue representando probablemente a situación de moitas mulleres, é dicir, quizás adornados con outro tipo de florituras, pero creo que representa ni máis ni menos que esa loita que seguimos que ter que levar adiante. Por lo tanto, creo que é fundamental, pois poder falar das alumnas que ao fin e ao cabo representan esa parte que foi España durante moitos decenios, máis de 50 anos levamos en democracia, pero que ainda non foi superado. Por lo tanto, insisto, moitísimas gracias por estar aquí con nós e vamos a aproveitarnos unha vez que nos expoña para preguntarle todo aquilo que poidamos, verdad? E digo, aproveitado a ocasión porque non é unha ocasión que teñamos moi habitualmente. Moitas grazas. Pois moitas grazas. Pois primeiro, moitas grazas polo convite, moitas grazas por vir esta mañá de verán a falar destas cousas. A min emocioname moito pois ter estes momentiños de reflexión, non, a partir dun tema que teño a honra de que artelle, non, de que vertebre o libro das alumnas e que é un tema que recibiu pois moita acollida por parte da xente que leu o libro, xente que asistiu á representación, porque ao final estamos falando dun libro de teatro, que é a educación, non? O papel fundamental da educación das mulleres. Chámame moita atención porque, aínda que a obra empeza en 1970, que foi cando o enterro de María Barbeito,
e fala das alumnas de María Barbeito, por tanto, abrangue un eixo temporal dende a Segunda República ata o 1970, pois que moitas persoas de hoxe en día se sintan tan reflexadas na obra, non? De diferentes idades, o sea, persoas que lles traen lembranzas e persoas que recoñecen aínda algúns aspectos da obra. Comento vos isto porque, grazas ao recoñecemento do libro, o Premio Nacional tiven oportunidade de compartir pois moitas charlas, moitas conversas en clubs de lectura en centros de ensino. Unha obra que fala do ensino e ter a oportunidade de ir a centros de ensino a falar coas rapazas e cos rapaces de hoxe en día, e moitas rapazas de hoxe en día sentíase identificadas coas personaxes, con Rosa e con Elvira, non? E chamoume moitísimo a atención, logo vos comento por qué. Para quen non coñeza a obra, pois as alumnas son dúas alumnas de María Barbeito que se encontran no enterro, e esa oportunidade de encontrarse pois dalles para falar do que foi a súa vida en todos eses anos que non se viron, non? Eran moi amigas na escola, María Barbeito era formadora de mestras tamén, pero despois, coa Guerra Civil e coa posguerra, deixaron de ter contacto e seguiron camiños moi distintos. Rosa seguiu un camiño moi parecido á súa mestra, e Elvira non. Elvira pois quedou na casa, coa familia, coas fillas, que ten dúas fillas. É interesante porque as fillas de Elvira introducen unha nova xeración de mulleres no ensino. O interesante, digo eu, porque está aí exposto, non? Entón, quería vos ler o comezo da obra, porque creo que é relevante, e así xa vos meto directamente nela, non? Empeza así. Imaginemos por un momento que o pasado, ese que creemos afortunadamente enterrado, desafortunadamente resucita. Imaginemos que se borran de súpeto as pequenas vitorias que fomos conseguindo, as pequenas liberdades, os pasos tímidos cara a un mundo mellor, polo menos algo mellor para quen máis sofra as injustizas que nunca son pequenas. Dun día para outro, as nenas e os nenos teñen unha educación diferente, segundo sexan nenas ou nenos. As alumnas aprenden a ser boas amas de casa, boas compañeiras para os seus futuros homes, que terán poder sobre elas, que decidirán por elas, que autorizarán ou non as súas iniciativas ata os límites do razoable. As alumnas, alén das nocións básicas de costura e cociña, saben ler e escribir, facer contas para a economía doméstica, estar no seu sitio onde corresponde. Os soños, as esperanzas, a independencia, as inquietudes, vólvense privilexios para as mulleres que en algún momento rozaron a igualdade coa punta dos dedos. As mestras que ensinan a vida de outra maneira son silenciadas, apartadas das escolas, e recíbese esa pobreza cos brazos abertos. Se és muller, tes máis obrigas ca dereitos. Se és muller, debes aprender sumisión, calar e dar un paso atrás. Non é ficción. Non aconteceu nun país estranxeiro, lonxe de nós. Aconteceu aquí mesmo. Foi despois dunha guerra. Así empeza as alumnas, pero cada vez que o leo, emociona un chisquiño porque, claro, cando empecé a escribir esta obra, pois esta obra foi premio do ano 2023, co cal se publicou no 2022, escribí no 2022, e o mundo non estaba como está agora. O sea, do 2022 ata agora, vedes como está o mundo, non? Entón, cando lees estas palabras, e xa no 2022, pois, identificábaste, pero hoxe en día, esta ficción, resulta que ao mellor non é tan ficción, non? A mí se me arrepía un poquinho o corpo, cando penso que no que ti barallabas como unha posible ficción, pois ao mellor acaba, espero que non, acaba sendo unha realidade, non? E por iso eu creo no poder da literatura para traer estas cousas, para focalizalas, non? E para darlles vida. E máis a literatura dramática, porque este é un texto de teatro. Entón, estábamos falando antes de que é un texto de teatro moi baseado en feitos reais, como María Barbeito, moi documentado, pero é un texto de teatro, é unha ficción teatral, co cal as personaxes, Rosa e Elvira, son personaxes creadas por min a partir de persoas moi recoñecibles, non? Da miña contorna, empezando pola miña nai, pola miña avoa,
pero son personaxes de ficción. E precisamente por ser personaxes de ficción e por ser unha obra de teatro, os outros contidos, os reais, teñen outra pegada no público, non? Porque desde o momento en que ti lees unha obra de teatro, imaginas os personaxes, que para iso están, non? Pero se ves a obra de teatro, e todas as persoas que escribimos teatro sempre pensamos na representación, as personaxes teñen vida diante de ti. De repente ves a Rosa, ves a Elvira, ves todo o que lles aconteceu. Non vos vou revelar o final da obra, se non a vistes, se non a listes, porque teño varias recriminacións ao respecto por parte de alumnado de secundaria, sobre todo. Eu defendo moito o final da obra, pero hai unha frase que se di ao final que é o máis parecido á vida que o teatro. E durante toda a obra as personaxes din, porque non poderían falar con esa liberdade, pero elas sempre din, aquí sí, agora sí. Non? Durante toda a obra hai pequenos monólogos de Rosa, a mestra, que di queridas alumnas, o que lle diría ás súas alumnas, pero que non pode dicilo, por temor a represalias, non? Pero aquí sí, agora sí, no máis parecido á vida que o teatro, non? É unha das últimas frases da obra. E cando explico iso é porque durante toda a representación teatral, que é o mesmo que cando lees unha obra literaria na túa cabeza, non? Pero cando as ves, teñen vida. Acaba a obra de teatro e o que quede é a lembranza. Porque ao final falamos de memoria, non? O teatro non se podese gravar, pero non é o mesmo. Unha representación de teatro ten ese momento, o presente. O teatro trae todo o presente, o pasado tamén. E as persoas que morreron tamén están aí, están presentes, non? É a maxia do teatro. Estábamos falando antes con Ana Romero, que eu tiven a fortuna de que fixo un epílogo, non? Creo que era máis ou un prólogo, non sei moi ben, na edición en castelán das alumnas, pero fixo un textiño precioso, moitas grazas, e estábamos falando precisamente iso, non? De traer o presente o pasado, non? Da memoria, do que esquecemos, e o que comentábamos antes, do que é importante non esquecer, porque se estamos aquí agora coas dificultades que temos e coas avantaxes é por todo o que pasou, non? E por mulleres como María Barbeito, que como moitas outras mulleres na historia, pois quedaron case esquecidas. Hai unha rúa, de feito me preguntaron nun club de lectura daqui da Coruña se eu creía un señor xa maior que a min, quero dicir, o sea, que me decía, ti crees que o nome da rúa de María Barbeito é por esta muller? E dixe, supoño que sí. Porque el non sabía, da Coruña de toda a vida, non sabía que existía María Barbeito. Igual que moita xente, eu sabía que existira, pero tampouco sabía toda a dimensión de María Barbeito ata que empecé a investigar todo o que fixo esta muller, todas as portas que abriu e toda, falábamos antes, a represión que sufriu. Porque en moitos centros de ensino me decían, bueno, pero non a mataron, non? Como dicindo, non foi como outras mestras que sí que foron represaliadas coa morte, dixen, no, pero de alguma maneira a súa condena, digamos, a súa represión era unha morte en vida. Unha muller que dedicou toda a súa vida a abrir camiños, a ensinar, non, a formar, foi privada diso, en público e en privado. Porque o Comité de Depuración ás veces prohibía dar aulas, o sea, dar clase no ensino público, pero poderías dar clase no ensino privado, na túa casa. Pero María Barbeito non. A súa represión tamén era non dar clase no ensino privado. E quero vos comentar que a mí me invitaron ás veces a representación da obra, era moi emocionante para min, porque confluían nas veces que eu fun a ver a obra. Bueno, tamén isto era maravilloso, porque o teatro estaba sempre cheo, que iso é unha alegría para as persoas que nos dedicamos a isto, non? De xentes de diferentes xeracións, que non sei se ides moito ou pouco o teatro, pero non é habitual. Non é habitual ver xente nova no teatro, non? E a xente de todas as xeracións, co cal a recepción da obra era moi diferente, porque a xente que recoñecía o que se comentaba na obra estaba moi emocionada. E a xente nova tamén, como vos dicía ao comenzo, empatizaba por outras razóns. Entón, claro, a xente nova estaban con Rosa e con Elvira, bueno, sobre todo con Rosa, porque empatizaban máis, non é o que moita xente quereríamos ser, que me decían, ti es máis Rosa, e xe, non, a min gustaríame ser Rosa, pero moitas veces son Elvira, porque os dous personaxes o que eu pretendía é que fosen complementarios, non? Ante determinadas circunstancias, a ti gustaría che ter a valentía de ir por un lado, pero resulta que non a tes.
entón vas por outro, non? En Santiago había unha muller no coloquio que dixo que foi algo que aconteceu moitas veces, de que che fan pensar nas túas mestras, non? Sobre todo se eres muller, porque son as mestras que te ofrecen oportunidades. Nun momento na que as oportunidades para as mulleres eran moi limitadas, non? Entón, esas mestras que che ofrecen oportunidades, que che din, no, pero veña, vamos, podes acceder, por que non? Eran moi valoradas, moi queridas. Os mestres tamén, por suposto, pero como aquí falamos da educación discriminatoria, digamos, pois cando as mestras rebatían un pouquiño estas leis que as obrigaban, eran moi valoradas, non? E esta muller falaba cos ollos cheos de bágoas. Pero eu vos quería comentar que aquí no Teatro Colón, o que comentábamos antes, houve unha representación o ano pasado das alumnas. E cadraba vacacións de Semana Santa, co cal dixe, vai haber pouca xente. A mí invitaron ao coloquio, o teatro estaba cheo de xente, moita xente nova que non estaban obrigadas a ir porque non había clase. Estaban ali, foi un coloquio maravilloso, durou moitísimo, porque todo o mundo quería opinar, quería decir, había varias filas de alumnas do Instituto de Adormideras, daqui da Coruña, que estaban representando a obra. Entón, era maravilloso todo o que falaban de todo o que lle supuxo a obra. Bueno, prolongouse moitísimo. Unha das cousas que sempre, por eso vos dicía, me dicían é o final, que tiña que facer unha segunda parte, me comentaban, non? Porque claro, sabedes que os finais así, se non están ben pechadiños, hai xente que... E claro, como eu comentaba que foi unha obra que a mí me pediu unha compañía de teatro, me pediron que escribise algo sobre a muller no franquismo, eu pensei na educación e dai naceu as alumnas, non? Pois me dicían, pódese pedir, como se fose... Entón houve unha mestra de primaria que me pediu unha obra como as alumnas, pero con 15 personaxes, claro, para alumnado de... E dixe, bueno, tomo nota, pero que poder pódese, outra cousa é que eu acepte a encarga, non a encomenda. E logo unha rapaza decíame que tiña que escribir unha segunda parte. Hai un fragmento das alumnas, porque intentei tocar moitos temas, non? Tamén a liberdade sexual. Están moi tocados así, porque claro, non dá para moito, é unha obra pequeniña. Pero hai un momento que as dúas bailan, cando sabedes que é unha época que determinado tipo de bailes ou a muller nos bailes pois non estaba moi ben vista, as dúas bailan, e Elvira dille a Rosa, ti non serás desas, verdad? Entón Rosa respondelle de cales. Elvira dille, das que non lle gustan os homes. Entón a resposta de Rosa, ben pensada, porque sempre lle digo a xente, cando escribimos o que queremos escribir, non algo que se... Dille, e se o son, que? Non lle dá unha resposta contundente, non? Entón eu sempre explico, claro, unha muller como Rosa que vive soa, independiente, que opta por non estar casada nin ter fillos, se pode identificar inmediatamente con unha lesbiana, que pode ser, pero pode non ser. Pode ser unha muller que escolle libremente, entón quero dar a opción ás dúas posibilidades. Isto non convence. Esta rapaza que me pedía a segunda parte decía, bueno, pois eu creo que escribas unha segunda parte na que as dúas se vayan vivir xuntas, que Elvira deixe o home. Me pareceume moi bonita a idea, non? E ao final deste coloquio, claro, como enredamos moito tempo, quedábamos solo as persoas do teatro e eu. E ao sair, vexo baixar polas escaleiras a María Barbeito. Que vos, non se vos ve xente moi impresionada, porque somos xente galega, que sabemos que a xente despois de morrer pode aparecer outra vez. Pero a min impresionoume ver baixar a María Barbeito polas escaleiras pensando, que me vai dicir? A ver se me vai recriminar algo ou de menos será se fose unha aparición, non? E cando se me achegou, díxome, eu non son María Barbeito, son a súa neta. E díxe, bueno, deixasme un pouquiño máis tranquila, non? Nada, foi un encontro moi bonito para min, porque me veu agradecer o rescate da memoria da súa avoa, e o tempo agasalloume cun exemplar que vos trouxen hoxe aquí neste momento tan especial dunha conferencia da súa avoa, non? De La mujer antes, ahora e después, que se deu aquí, supoño que na Agrupación Republicana Femenina da Coruña, o 19 de maio de 1934. Quedadevos coa data, porque vos quería ler algunha das cousas que pon María Barbeito, nada, un par de... A ver que vos parece, non? Espera, que isto me tapa algunha palabra.
van desapareciendo algunas inferioridades a que la mujer venía siendo sometida, o van atenuándose, y no es poco. No 1934, Se la instruye ya, pero queda un mucho de tendencia en las familias a escoger para los varones las carreras más costosas y de mejor porvenir. Se admite a la mujer como empleada, como obrera, como dirigente de empresa, pero se la retribuye económicamente de un modo mucho más bajo. Se le concede intervención en la política como electora y elegible, pero siendo más en número, se les restringen de tal modo los puestos que apenas se diferencian las posibilidades de ahora de las imposibilidades de antes para intervenir en la vida nacional. Es consolador, en cambio, el aumento de porcentaje femenino en las universidades, sobre todo en la Facultad de Filosofía. Está la avalancha femenina que hay que mirar con mucho detenimiento las fotografías de sus aulas publicadas con cualquier motivo para encontrar en los bancos algún varón. Y cada vez tiene que aumentar esa proporción. Primero, porque el número de mujeres es mayor que el de los hombres. Luego, porque es precisa y conveniente la adaptación de la mujer a ciertas profesiones. ¿Por qué no aspirar, pues, a puestos de honor y privilegio cuando son merecidos? ¿Por qué no honrar, por ejemplo, algunos sillones académicos condenados muchas veces a soportar ocupantes mucho menos ilustres que algunas mujeres, excluidas del derecho de sentarse en ellos? Recordemos con dolor y vergüenza el caso inaudito de nuestra eminentísima paisana, la condesa de Pardo Bazán, que no logró desvanecer con su gloriosa fama mundial la densa atmósfera de rutina y de prejuicio que envolvía y envuelve a nuestra ilustre y vetusta academia. Esto, escrito no 1934, pois sigue estando desafortunadamente, non? Porque algo que a mí me gusta moito resaltar na obra e me gusta moito comentar coa rapazada foi a interrupción da Guerra Civil, non? Todo o que, se foi para atrás e todo o que se impediu ir cara adiante, non? Porque se isto se escribía no 1934, onde poderíamos estar agora, non? Quen non diría? Entón, estas cousas, sobre todo, o intercambio de reflexións, o intercambio de... Perdoádeme, pero sobre todo coa xente máis nova ca nós, quero dicir, o sea, xente nova, pero máis nova ca nós, non? Pareceme moi interesante para saber tamén como perciben... Hai unha escena da obra que se fala do manual de la buena esposa, de Pilar Primo de Rivera, non? Entón, se cita o manual e logo, pois, hai unha especie de unha escena un poquinho cómica, imos decir, non? Reflexión sobre el, delas, de Rosa e de Elvira, a partir das normas de ser unha boa esposa. Pois moitas rapazas e moitos rapaces pensaban que eu me inventara o manual para facer a escena. Logo había profesoras que me miraban con cara de mira que yo dixemos na clase, mira que puxemos o manual, pero nada, porque a memoria é así, por eso eu insistía tanto na memoria, porque vivimos nunha sociedade hoxe en día que a memoria é moi a curto prazo. Desde que foi o confinamento agravou isto, non? Coas pantallas, non nos lembramos de case nada, non nos lembramos o que pasou hai un ano, nos vamos a lembrar o que pasou hai 50, non nos lembramos, non? Entón, incidir nestas cousas, no importante que é ter memoria, pois non me cansaba eu de decir yo aos rapaces e ás rapazas. Entón preguntaban, pero isto aconteceu, isto non aconteceu. Quería, antes de deixarvos o paso a vos, porque senón isto é un monólogo, comentarvos só unha cousiña máis que a mí tamén me parece interesante en relación á miña familia. Eu comentaba antes que eu son de Fene, de Maniños, para ser máis concreta, que non é o mesmo, non é o mesmo. Entón, na miña propia familia, por iso moitas veces, a miña nai chegou ao máximo que podía aspirar, que foi ser profesora de corte e confección, non? Entón, ten o seu título, que era o máximo que podía aspirar. Entón, miña nai ia encantada a Ferrol, daquela en lancha, que se podía ir en lancha, a estudar, non? Os meus avós, falo tanto por parte da miña nai como do meu pai, os avós do meu pai viñan da zona da Capela, a Capela As Pontes, por aí, entón tiñan estudios ainda máis básicos que os meus avós que vivían en Fene, non? Que tampouco tiñan uns estudios moi alá. Pero os meus pais puderon acceder un pouquichiño máis, e logo xa se interrompiu, non? Pero eu veño desa xeración en que confiaban en que nós, a miña irmá e eu tamén, fósemos á universidade. Entón, veño desa xeración. Tamén veño dunha xeración, como comentaba antes, o meu avó traballaba no asteleiro militar en Ferrol, en Bazán, o meu pai no asteleiro civil, en Fene, en Perlío, e da Guerra Civil non se falaba. Porque, claro,
As ideoloxías estaban moi enfrentadas, sabedes que é unha zona moi conflictiva, precisamente por Franco ser de Ferrol. Todo isto, cousas que eu poño no libro, son lembranzas propias. Por exemplo, cando a miña irmá, que eu lle levo 8 anos, chegou preguntándome se Franco existira de verdade. Porque era escoitar a falar na escola, pero vamos a ver, e claro, decateime de que a miña irmá xa non vira a estatua ecuestre de Franco, non sei se vos lembrades que estaba en Ferrol, e claro, e todo o tempo que tardou en deixar de ser el Ferro del Caudillo, non? Entón, vindo de onde eu veño, sobre todo cara fora de aquí, é moi interesante porque o teño de primeira man, non? Estas lembranzas que ás veces poño aquí. E falo vos disto que ten que ver coa lingua, que tamén é un aspecto moi presente no libro, non? E de feito hai unha escena que se chama lingua vernácula. E que cando falo do libro fora de Galicia, moitas veces chama a atención iso de lingua vernácula, non? E claro, porque se relegaba, os termos son como nós queremos que sexa, non? De aí tamén o perigo de utilizar determinadas palabras cun sentido que non é o sentido da palabra, non? Vernácula ven de escravo nacido na casa. Escravo, non? Do etrusco. Hai unha escena que se fala diso, non? Que me dá pé para falar de sociedade etrusca, estas cousas que descubres e que dis, pois tamén o vou poñer, que é maravilloso, fascinante. Pois, claro, as linguas vernáculas, se vos lembrades, estaban moi asociadas a linguas que para a casa estaba ben, pero non eran linguas de cultura. Non, que precisamente pola represión que sufriu o galego, precisamente por Franco ser de onde era, eu viví na casa que os meus pais connosco non falaban en galego. Isto sempre o conto porque é un exemplo moi claro, non? A miña nai falaba algo que ela pensaba que era castelán, pero non era, bueno, que se falaba moitas veces, non? Meu pai falaba pouco, pero claro, eu son de Fene, eu nací no ano 72, cando eu iba en segundo e terceiro de primaria, empeceuse a meter o galego nas escolas, e Fene sempre foi un concello na miña infancia que promoveu moito a cultura galega en diferentes... Entón eu falaba galego fora de casa sempre, pero na casa non me deixaban. Ata que fun a Santiago de Compostela, a liberación. Entón eu xa era un poquinho rebelde, como toda a xente desa idade, non? Entón, cando cheguei un fin de semana a casa, dixen, vou falar en galego. Non sabedes iso, que foi para min, o nerviosa que estaba, dixen, vou falar en galego. Entón, empecé a falar en galego, os meus irmáns dixeronme, madre mía, a que che vai caer. E miña nai moi seria só me dixo, Paula, aquí o se habla cristiano ou non se habla. Entón eu dixen, moi ben, pois non falo, vou estar un día, tampouco. Entón non intercambiei moito coa miña nai, non? Pero a partir de aí, como eu, as dúas somos moi testanas, non? Como eu ia falando galego, e a miña nai decatouse de que pasaba moito tempo fora da casa, empezou a falar, relaxouse, empezou a falar. O galego da miña nai é impresionante, moitísimo mellor que o castelán da miña nai. Pero o meu pai empezou a falar, moitísimo. Un home calado para min, de súpeto dixo, pois non é tan calado. E o meu irmán dixo, carai, papá. Dicindo, e aí decateime de que o meu pai non é que non falase moito, é que non sabía falar en castelán. Dáballe vergonza porque o seu castelán non era abondo bo para desenvolverse, non? Entón non falaba pouco. Logo, cando se abriu a veda do galego na casa, xa empezou a falar moito, non? Iso tamén me deu a pensar na cantidade de xente, por iso María Barbeito tamén tiña, como moitas mestras e mestres da República, a lingua vernácula na escola, para que os rapaces e as rapazas puderan expresarse, porque senón tiñan moitas limitacións, que co cal tamén se chegaría ás limitacións a acceder a un posto de traballo ou fora de traballar no campo, non? E moitas veces, cando lle explico isto a rapaces e rapazas do xendía, digolles, imaginade, vostedes un dominio do inglés, pero imaginade que para acceder a un posto de traballo tedes que ter un dominio prácticamente bilingüe do inglés. Non dades para iso. Entón, as posibilidades se limitan para que se poñan un pouco no lugar das persoas que só falaban galego na época, non? Pois falando destas cousas, logo cando empecé a escribir en galego, bueno, miña nai xa me daba por perdida, non? Pero de súpeto o Premio Nacional, que cando cheguei a casa, meu pai foi o primeiro que me chamou, antes que a miña nai. Digo vos isto porque normalmente quen falaba comigo por teléfono é miña nai. Chama a meu pai para decir Premio Nacional de España.
por unha obra escrita por ti e tal. E dixe, sí, a miña nai diría, estará en castelán. E eu, non, mamá, en galego. E tú, a miña... Dúbida, hasta igual hai algunha rapaza nova ou rapaz novo que tiña dúbidas. E eu creo que Paula, e se non é Paula, eu que teño algúns anos máis, pois é dicir, apoio a todo o que di. Hola. Bueno, primeiro, noraboa, que me encantou a exposición. Tiña dúas cuestións, pero son relacionadas coa montaxe teatral da obra. Ti eres actriz, e non sei se en algún momento te plantexaches representar algunha das personaxes ou se por ser a autora decides vetar un pouco esa parte. E se participaches na produción da obra de teatro, se che pediron algún consello, bueno, como foi un pouco a xestación desa produción? Gracias. Pois gracias a ti. É moi interesante o que me preguntas, porque sí que decateime, non foi unha postura consciente de que cando escribo eu a obra prefiro non estar como actriz. Porque a min o que me gusta moito do teatro como espectáculo, é que conflúe moitas creatividades de diferentes persoas. E a min gustame moito asistir a iso, non? Ver como imaginaron a obra, tanto a persoa que fai a posta en escena como as actrices. E se eu estou aí, parece un poquinho máis limitado, porque eu xa teño a miña visión e vou dar iso, entón estaría nunha zona de confort que non me parece moi interesante. Entón sí que despois, nesta obra en concreto, nunca estaba sobre a mesa que eu fose unha das actrices, non? Co cal, con toda a liberdade do mundo. Dixen que se apañen. Ningún problema. Sí que co acompañamento, como eu fixen unha tarefa previa de documentación, sí que insistín que no texto, que bueno, a mí non me importa porque xa sabedes o que pasa no teatro, que unha cousa é o que ti escribes, despois outra cousa é o que se leva a escena, tamén as necesidades de montaxe, de se vistes a obra, ao mellor non vos decatastes, pero hai escenas que non están, hai outras que se cortaron, non, por necesidades da montaxe. Por iso nos gusta tanto publicar as autoras de teatro, porque dis, bueno, aí está, a versión íntegra, digamos, non? Entón, pero sí que me chamaba moito, hubo moito respeto por parte da directora de Fina Calleja, das actrices, porque aparte son amigas. Eu non sabía que ian ser elas as personaxes, mellor, porque así non me imaginaba coas caras das miñas amigas. De feito, cando as vi, dixen, pero son moi novas. E logo dixen, Paula, onde vas? Que non son tan novas, que son da túa idade, entón xa... Entón, foi un acompañamento a distancia, porque ensaiaban en Ourense, que Fina Calleja era ali, entón eu non podía desplazarme para os ensaios, pero moi interesante. Logo, xa cando vin a obra, a mí estas cosas gustame moito, non ver como se leva a escena. Tamén era unha montaxe, despois do premio xa foi outra cousa, non? Porque tiveron moita demanda, moi sinxela, porque non había moitos medios económicos, non? Entón, se vos vistes a montaxe, susténtase basicamente na interpretación das actrices. E eu creo que fixeron un traballo estupendo, porque eu coñecéndoas, vi a Rosa e vi a Elvira, non? Entón, pareceume maravilloso. E iso, e dixen, pois a partir de agora vou facer así. Xa conscientemente, non vou estar en ningunha obra que escriba eu. E, de feito, acabamos de estrear outra obra na compañía que eu escribín, o texto despois das alumnas, e que tampouco estou en escena. Hai unha rapaza que fai un personaxe que podería ser eu, pero non sou eu. Creo que non me fai falta. Bueno, moitísimos parabéns, Paula, que xa xos dei moitas veces, pero escoitarte, aínda que sexa centos de veces, sempre é un placer. A min sorprendeume, sabes, creo que xo teño dito, que en tan poucas páxinas poida abarcar tantísima temática, co cual... Pois moitísimos parabéns, xa o libro che dou moitos éxitos. Mira, en todos os encontros que levas sobre as alumnas nos centros de ensino, que temática percibiches que chamara máis a atención en canto a sorpresa, a sorprendente? Isto é increíble dentro do alumnado. Pois mira, ela é Ángeles Roca,
E Ánxeles Roca foi durante moito tempo a xefa das bibliotecas de Cambre e eu estive traballando moitos anos ali indo a contar contos, que é outra das cousas que eu fago, que me dedico a narración oral, non? Comento isto porque despois de tantos anos dedicándome á narración oral, a min gústame moito as artes escénicas para transmitir contidos, non? Contidos que de algún xeito pois tamén nos van levando a lugares, non? Empezando polo público infantil, pero neste caso, que non é un público infantil, tamén. Eu creo que iso me axudoume moito a hora de escribir e de transmitir contidos, tantos contidos como os que hai no libro, eu intentando de unha maneira que resultase agradable para a xente, non? Que non resultase unha conferencia, sino que fose un xogo teatral, non? Como é neste caso. Pola primeira parte, e así lembro os anos xuntas. E pola segunda parte, o que máis me chamou a atención, e me sigue chamando a atención, o tema que máis traballado por parte das mestras tamén, pero moitas veces por iniciativa das rapazas, de algúns rapaces tamén, pero sobre todo das rapazas, é a desigualdade no ensino. O sea, un tema que é do que vai a obra, non acaban de creer que fose certo. E mira que lles das documentación, e mira que lles dis que é así, non acaban de creer que fose certo, non? Porque aínda hoxe as rapazas, dependen que contextos, non? Notan ese peso que falábamos un poquichiño antes, non? Ese peso de ser nais, ser esposas, non tanto como mellor na miña época, non? Pero aínda está aí. Pero esa desigualdade na educación de clases separadas, contidos separados, chámalles moitísimo a atención, moitísimo, moitísimo. Algo que mencionabas antes e que tamén yo comento moito é o do sentido do humor, non? De poder facer bromas con algúns contidos, non? Que nunha sociedade, nunha dictadura, non se poden facer bromas con moitos contidos, non? E precisamente, mirade, nesta época que están no 1970, que xa non é a dictadura, que dalle pouco, vamos decir, a Franco, pero vamos, ainda é así, facer humor non é tan fácil, non? Polo do manual da boa esposa, que tamén é algo que lles chama moita atención, e tamén é algo de, pero rinse, ou cando bailan, e dices, sí, porque é neste contexto que están en intimidade, senón chamalles moito a atención, esa, inda hoxe en día, inda hoxe en día, porque, claro, hai a sensación de que isto non aconteceu, e máis os rapaces e as rapazas que viven máis no presente, non? Que a nós. É o tema que máis chama a atención. Máis que o galego, claro, xa lles queda, xa non utilizan moito, verdade? Sí, me dis, mira que riquiña, que dis, non tanto. Depende das zonas, depende moito das zonas. Pero mesmo na Coruña sí que hai zonas que se fala galego, que hai unha sensación. Hola, Paula. Hola. Primeiro darte os parabéns pola trayectoria previa, polo premio, pola exposición, por todo. Decir que na miña casa en particular, cando os meus fillos eran pequeniños, preguntamos de onde veñen os contos, e decíanos de aquí e da colá, porque somos fans, hasta agora que xa son adolescentes, e xa non hai maneira de ir a un contacontos. Que eran pequeniños. E eses pequeniños que íbamos contacontos agora son adolescentes, e un deles está en cuarto da ESO, e este ano dixo, mamá, teño que comprar un libro. De quen é? De Paula Carballeira. E cale as alumnas, e digo, e ti acordaste quen é Paula Carballeira? E dixo, dos contacontos, e digo, a mesma. Eso que sementaches de que se acordaron, de que viviron esos contos, e que lles ilusionou, fixo que se meteran nunha lectura con ilusión, novamente. E despois íbame comentando, decíame, pon cousas que ti falas na casa, como dicindo, fíxate, pensábamos que ti falabas así cousas que tal, e hai máis xente que as comparte. Entón, eso, o que transmitiches para nós, o que significa na nosa casa, o cal simplemente era esta reflexión en voz alta de compartir o que produces en nós, nada máis. Pois moitísimas grazas, sabes o que te agradezco isto? Supoño que iso me leva moito tamén, por iso esta pequena homenaxe ás mestras, non? A persoas que te cambian. No meu caso, eu traballo con cousas para mí moi bonitas, coa fantasía, coa imaginación, coas palabras, non, coas ficcións,
pero transmitir contidos, como son, como moitas mestras e mestres, non? E ter esa pegada na xente é moi emocionante, ou non sei. Recordarás que iban ver a Carmiña moitas cando Paula tiña a serie na TVG que facía de Carmiña e dicíanme, mira, eu podo vir con o meu neto. E tamén Carmiña. Sí, durante moito tempo fun Carmiña, non Paula, para as miñas veciñas tamén. Pero mira, quedaron, sabes, estas mulleres que iban por Carmiña, logo quedaron aí. Iso é moi bonito, ves, xa teño unha idade. É que o público adulto nas túas sesións infantís era unha hipitaza, independientemente de Carmiña. No, é que moitas veces eso do esquecemento, que nos esquecemos que na nosa cultura se transmitía oralmente e nos contos estaban presentes moitas xeracións. Entonces todo o mundo aprende, había cousas para unha xeración, cousas para outra. Eu creo que precisamente por ter todo iso detrás e por pensar niso, pois escribo teatro, non? Ou cousiñas así que teñen, non sei, pequenas pontes con diferentes idades. Porque ao final o teatro é para dicir en voz alta, é para facer diante da xente, entón, ter iso. Estadesme aquí, falando de memoria. Pois se me permitides para acabar, podemos ler un anaquiño, que é un anaco que a mí me emociona moito e que fala de todo isto que estivemos falando hoxe, que creo que para pechar. Isto lino, perdonade que fale tanto, lino hai pouco en Maniños. Maniños é unha parroquia moi pequeniña do Concello de Fene, non? Pero desde aí 2 anos organizan unhas xornadas literarias. Convidaron o ano pasado, pero eu non estaba, entón non puiden ir, fun estas. Quedei impresionada, porque estaba cheo de xente de diferentes idades, sobre todo xente máis maior, que a que vive agora en Maniños, non? Pero quedei moi impresionada. E toda a xente me dicía, mira ti, cando eras pequeniña, co gordechiña que eras. E onde chegaches, como se tivese que ver unha cousa con a outra, non? E fíxome moita emoción, o sea, fíxome, non sei, deume así, ler este fragmento precisamente en Maniños. Lo vou ler. É un fragmento que di Elvira. Silencio e palabras, chamase a escena. En novembro, as miñas fillas aínda chegan a casa cos petos cheos de castañas. Axúdelles a facer colares con elas, porque Ricardo non quere que as cozamos con fiuncho ou que as asemos. Ricardo di que as castañas son comida de pobres. Carlota e María van co seu colar de castañas como se levasen un colar de perlas. Rosa e mais eu tamén andábamos cun colar de castañas mentre houbese castañas que apañar. Rosa era a miña irmá de escola, que é moito mellor que a túa verdadeira irmá, porque ten outra familia. Na miña familia hai, sobre todo, silencio. Da guerra non se fala. En galego non se fala. O pasado está pasado, morto e enterrado. Importa o presente, o futuro. Pero que presente, que futuro sen pasado? E o pasado resucita, e o meu avó fálame en lingua vernácula, porque non sabe falar outra cousa, as agochadas, xogando a que non o descubran. E eu vou descubrindo palabras, e lembrando a outra escola, a de antes, a que teño no recordo, da que saiu a Elvira que son agora. Cando a miña filla me fala con entusiasmo da súa mestra, dunha mestra como Trini, chea de consignas, de límites, que ensina a obedecer, a ser sumisa e baixar a cabeza, entrame ganas de berrar, de protestar, de buscar a Rosa, a miña amiga Rosa, a miña irmá Rosa, que non é da familia, para que lle dea outra cor a ese mundo cheo de grises co que lles ilustran a infancia ás nenas. Non é que bote de menos ter un fillo, pero el tería a vida máis doada, sen pedras nos camiños e coas portas abertas. O que boto de menos é ter mellor memoria para as palabras. As caras, as voces, os xestos, os cheiros quedan gravados, pero cústame poñerlle palabras na boca a cara doce do meu avó cando me explicaba os nomes das árbores e das plantas, a súa voz rouca de fol de gaita, os seus aloumiños coas más gastadas polos traballos, o seu arrecendo a tabaco e a cociña de leña. Ás veces penso que non aprendín nada, porque non son quen de lembrar moitas palabras, nin de atopar novas palabras. Outras persoas falan por min, ofrécenme as palabras que debo dicir, as correctas.
As miñas fillas acollen esas palabras porque non lles dan outras. Pero eu non. Nalgún momento, as mestras ofrecéronme tantas palabras que podía escoller entre elas. E o meu avó fixo que non houvese árbores, senón castiñeiros, carballos, maceiras, pexejeiros, ameneiros, figueiras, piñeiros, pereiras, limoeiros, nespereiras. E eu xogaba a combinar unhas palabras con outras e creaba historias. Pois moitas gracias. Bueno, moitísimas gracias a ti, Paula. Primeiro, gracias por estar, gracias por ser e gracias pola segunda parte. Esa segunda parte que prometiche. Vale? Por lo tanto, vamos a facerche entrega dun pequeno obsequio, porque, bueno, tiñámoslo pendiente xa de cando che deron o Premio Nacional, por lo tanto, dicir, para que teñas ganas de volver aquí á Delegación do Goberno, que creo que é moi importante enchela con persoas como a Paula, que nos fan sentir, primeiro, demócratas, segundo, galegos e terceiro, ter memoria. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias.